Bueno, buenos días. Vamos a iniciar a rolda de prensa para presentar as actividades que se van a desenvolver na Noite Europea das Persoas Investigadoras. Este é un evento de divulgación científica que se vai a celebrar de forma simultánea en distintas cidades de Europa o próximo venres. Nela, o personal investigador será o protagonista co fin de amosar a diversidade da ciencia e da tecnoloxía e o seu impacto na vida da ciudadanía. Creo que estamos en unha situación que todas as actividades vinculadas e vencelladas coa divulgación científica son importantes e necesarias, porque creo que en este momento, en esta pandemia, pois unha das cuestións que se notou foi unha certa ausencia de formación e de coñecementos científicos, e creo que a sociedade en xeral debe de ser capaz de entender determinados aspectos científicos e tecnolóxicos. E, sobre todo, pois, creo que é importante que a Universidade da Coruña, que é unha institución de educación superior que se encontra na cidade da Coruña, que é unha cidade que sempre foi referente a nivel nacional e internacional por os seus museos científicos e por as súas actividades de divulgación científica e de xeneración de ese coñecemento científico necesario para que a población en xeral poda entender determinados procesos que en este momento, no momento da pandemia, se intensifica moito máis, desde coñecementos xenéticos, de estrutura de virus, etcétera, que parece ser que agora todo o mundo sabe, non? Pero realmente moitos dos que están opinando opinan desde a máis completa ignorancia, sin embargo, opinan. Pero para iso necesitamos unha sociedade crítica, unha sociedade de coñecementos e que se xa capaz de diferenciar entre o que realmente é unha opinión basado en actos ou actividades ou bases reales científicas ou simplemente son dedicacións de brindis ao sol, non? Por tanto, creo que temos a oportunidade de que grupos de investigación, centros de investigación da Universidade da Coruña, en colaboración cos museos científicos e con outras institucións nacionales e internacionales, pois podamos facer este esforzo colectivo, tamén global e pandémico, que abarca todo o mundo, precisamente para favorecer esta necesaria formación científica da sociedade en xeral. Creo que todo redundará en que teñamos unha sociedade máis informada, unha sociedade onde as noticias, as fake news, determinadas cuestións, incluso de alarmismo excesivo que se está producindo, non só en torno á pandemia, sino que en calquera actividade científica e tecnolóxica. Ahora vivimos unha revolución digital onde hai que ter coñecemento para o alcance das novas tecnoloxías, para o alcance da inteligencia artificial, hasta onde podemos levar incluso a ética no funcionamento desos procedementos, e para iso necesitamos unha sociedade informada e necesitamos unha sociedade que teña esos conhecimentos mínimos para ser crítica ante esta situación. Por tanto, creo que para iso, para o que estamos traballando, e para iso esta Noite Europea de Persoas Investigadoras, que é un esforzo colectivo de toda a comunidade científica e de educación e de divulgación de todo o noso continente. E nada máis, vou a dar agora a palabra a Cristina Naya Ribeiro, que é coordinadora da Unidade de Divulgación Científica e Cultural, que vai un pouco a explicar máis polo miúdo cal é a idea e cales son os contidos que se van a tratar, e sobre todo as institucións e os elementos que van a participar en toda esta noite. Tanto, Cristina. Vale. Moi ben, moitas grazas. Se escoita, verdad? Sí. Bueno, bo día ou case xa boas tardes. Dende a Unidade de Divulgación Científica e Cultural da Universidade quero agradecer a presencia do reitor, a presencia do Concelleiro de Educación, Memoria Histórica e Innovación, Industria e Emprego, e a todos os medios de comunicación aquí presentes nesta rolda de prensa. Como xa comentou Julio, é a primeira vez que se celebra na nosa comunidade autónoma o evento de divulgación científica a Noite Europea das Persoas Investigadoras, que se desenvolve de xeito simultáneo en moitísimas cidades europeas, ao redor dunhas case 400 localidades, que é o último venres de setembro, que neste caso é o 24 de setembro, pero si o vindeiro venres. A Universidade da Coruña súmase a este reto, onde, como saben, decía Julio, o personal investigador é o protagonista, amosando a diversidade da ciencia e da tecnoloxía e o seu impacto na vida da cidadanía,
chegando a Galicia xusto no seu 10º aniversario, coa creatividade e a súa relación co coñecemento científico, como iso deste evento, que se desenvolverá baixo o lema Conciencias Creativas. A GENAI, que é así, digamos, a súa notación que a identifica, encherá este 24 de setembro as principais cidades galegas, que son 7, a Coruña, Ferrol, Lugo, Ourense, Pontevedra, Santiago, Vigo, ainda que nos, digamos, por a área de influencia, por los organismos que estamos implicados na organización das actividades, nos centraremos sobre todo nas que se van desenvolver nas cidades de Coruña e de Ferrol, van a realizarse actividades de divulgación científica organizadas polo socio do consorcio, vale? Que deste, digamos que son os motores deste macroevento, as 3 universidades galegas coordinadas pola Universidade de Vigo e dende a nosa universidade non hai que esquecerse que tamén hai moitos centros de investigación implicados, como son o Centro de Investigacións Científicas Avanzadas, coñecido como CICA, o Centro de Investigacións Tecnolóxicas, coñecido polo CIT, o Centro de Innovación Tecnolóxica en Edificación e Enxeñería Civil, o CITEC, e o Centro de Investigación en Tecnoloxía de Información, o CITIC. E logo tamén pertencen a este consorcio outros centros de investigacións galegos como o CESGA, a Unidade de Cultura Científica da Delegación do CSIC de Galicia, o Instituto de Investigacións Mariñas, o Instituto Español de Oceanografía de Vigo, Gradient, o Centro Tecnolóxico de Telecomunicacións de Galicia e, digamos, na nosa área, o Instituto de Investigacións Biomédica de A Coruña, o INIBIC, a Sociedade Española de Bioquímica e Bioloxía Molecular, a SEP, e o Instituto de Matemática Industrial IDMATIC. Todas as actividades están financiadas mediante fondos europeos e tamén da Xunta de Galicia a través da súa Axencia Galega de Innovación. Para a realización deste macroevento, que conta tamén ca colaboración da ONG Galega CENMA, do programa Efervescencia da Radio Galega, do Museo de Arte Contemporáneo de Vigo, tamén coñecido como Marco, e na nosa área, que nunca faltan nas citas, os Museos Científicos Coruñeses e o Museo Nacional de Ciencia e Tecnoloxía, o MONCIT. Entón, esta unidade coordina a organización das actividades que se van realizar nestas cidades de Coruña e Ferrol, que van a ter unha capacidade de acoller ao redor de case 2.000 persoas. As actividades van ser todas presenciais e, como non, sempre suxeitas ao protocolo COVID por mor da pandemia. As actividades durante ese día terán un horario tanto de mañán, que principalmente van a estar dirixidas a escolares das distintas etapas educativas e tamén da Universidade Sénior, pero tamén para o público en xeral. E logo tamén estarán moitas máis e con máis oferta en horario de tarde para todo tipo de público. De feito, digamos, a grande oferta de actividades está concentrada sobre todo a partir das 18 horas, porque xa o propio lema, e o propio nome do evento, a Noite Galega das Persoas Investigadores, o di, por iso se concentran nesta franxa horaria. E tanto, aínda que maioritariamente nas nosas cidades as actividades van a ser presenciais, que saibades que tamén van facerse de forma telemática ou virtual a través dunha plataforma que temos os socios. E o requisito, claro está, por mor desta pandemia, sempre hai que facerse unha inscripción previa, pero é algo moi sinxelo que se pode facer a través da propia página do evento. Tamén desexo comentar que haberá unha pegada de cartéis e unha distribución de folletos polas rúas á cidadanía a partir do 17 de setembro, que este venres, momento no que se abrirán as inscripcións para participar nestas distintas actividades. Nos propios cartéis, que como vedes están aquí xa na mesa que nos acompaña, hai un código QR que xa redirixe á propia página do evento, que é a genai.gal, onde ali tedes o programa todo como moi detallado, onde se dá cabida ás distintas inscripcións para as distintas actividades. Aínda así, de modo xeral, vou facer un poquinho en detalle que tipo de actividades se van facer tanto na cidade de Ferrol como na da Coruña. Así, as actividades que conforman esta GENAI na cidade de Ferrol serán presenciais e están organizadas principalmente a través do Centro de Investigacións Tecnolóxicas da Universidade. Consisten en obradoiros con temáticas relacionadas, entre outras cuestións, coa flotación dos barcos, do voo dos avións, os polímeros, a robótica, a realidade aumentada e automática e a tecnoloxía láser e as matemáticas. Ademais, as instalacións do CIT permiten ofrecer 150 pases para escolares e 864 pases para público familiar, é dicir, que é unha gran oferta de actividades de divulgación.
Tamén ofértase 30 pases para realizar unha visita guiada á Lagoa de Doniños que realizan investigadores do CICA da UDC. E tamén poderemos disfrutar dunha visita virtual ao Centro de Innovación e Servicios de Tecnoloxía e Deseño. Logo, pola outra banda, na cidade da Coruña, as actividades van ter diferentes localizacións. Unha delas vai a realizarse visitas, por exemplo, guiadas, tanto presenciais como virtuais, a dos centros tecnolóxicos da Universidade, como é o CITEC e o CITIC, que haberá unha oferta entre 70 para estudantes e 150 para público en xeral. En varios espazos do Muncit, persoal investigador do INIBIC, da SEB e da UDC levarán a cabo obradoiros relacionados con circuitos eléctricos, visitas guiadas de temáticas arquitectónicas e artísticas do propio espazo, así como un debate ao redor das vacunas. Ademais, o número total de pases para estes eventos neste espazo do Muncit será de 65, tanto para público familiar como para adulto. No Acuario, que engloba e pertence aos Museos Científicos Coruñeses, persoal do Centro de Investigacións Científicas Avanzadas do CICA, da UDC, estará fronte á organización de diversos obradoiros que serán de temáticas sobre as aplicacións das algas mariñas e o problema dos microplásticos. E o número de pases para estas actividades que se farán en horario de tarde serán tamén de mañán 50 para escolares e 116 para o público en xeral. Na Domus, a cargo tamén do personal do CICA, do INIBIC e da SEM, tamén terán lugar charlas divulgativas e conversas científicas relacionadas coa química e coa bioloxía, ademais de obradoiros para experimentar con imaxes térmicas. Para o alumnado deste EMBAT, o Bacharelato de Excedencia en Ciencia e Tecnoloxía, tamén hai programados distintos obradoiros que terán un pase de ata 90 estudantes e 162 para o público adulto e 32 para o público familiar. En diferentes centros educativos de secundaria da provincia da Coruña e, sobre todo, da área de influencia metropolitana da cidade, realizarese tamén obradoiros tanto en horario de mañán como de tarde relacionados ca xeración de enerxía a partires do vento. Xa nun espazo público como é, por exemplo, a Praza de María Pita, acollerá obradoiros impartidos por personal científico da SEB vinculados coa bioloxía e bioquímica e destinados a un público familiar. E, finalmente, tamén decirvos que o bar La Consentida, que está na rúa de Alfredo Vicente, acollerá tamén unha charla sobre a pegada ecolóxica pensada para un adulto, para un público adulto. Esa tamén decirvos que na plataforma virtual da GENAI, que se pode escanear mediante ese código QR, ofrecerase charlas telemáticas ofrecidas por distintos científicos e científicas tanto do INIBIC como da SEB como da UDC. Hai que engadir tamén a organización por parte do persoal do CICA do concurso fotográfico Green Coas, pensado para persoas maiores de 18 anos, e co que tentan visualizar as ameazas ambientais que están a deteriorar paisaxes e zonas rurais de incalculable valor e beleza en Galicia. Podes enviar fotos ata o 22 de setembro, que van a ser publicadas na página web do evento, e as bases de participación atópase en redes sociais co cancelo Green Coas. Ademais, a participación a todas estas actividades, como non, é gratuita, simplemente o requisito da inscripción previa, e recordade que toda a información detallada e as inscripcións a cada unha destas actividades poderá realizarse a través da página web do evento, genai.gal, accesible tamén eso a través do código QR, como xa vos comentei. E logo, decir que tamén estamos presentes en todas as redes sociais, vale? Tanto no Facebook, como en Twitter, como en Instagram e como en YouTube. E por a miña banda, isto é todo. Gracias. Moitas gracias, Cristina. Como poden ver, é un amplio abano de posibilidades e de actividades para todo o mundo e para todos o público en función das súas, digamos, inquedanzas. E agora vamos a darlle a palabra ao concelleiro do Concello da Coruña de Educación, Memoria Histórica, Innovación, Industria, Emprego, que largo tedes, don Jesús Telemín Santos. Sí. Muchas gracias, señor rector, Cristina, Naya, coordinadora de todo este proyecto. Bueno, yo tengo que manifestar la alegría y la gratitud de la alcaldesa de Inés Rey por poder participar del concello en este proyecto, ¿no? Un proyecto que no solo abarca a varias universidades, a varias ciudades de Galicia, sino también de España y de Europa, ¿no?
Cuando se reúnen las instituciones, se encuentran la financiación y se tiene el personal adecuado, pues salen proyectos como este, ¿no? Quiero significar también el gran apoyo que hacen los museos científicos de esta ciudad. Tenemos 3 museos científicos más uno nacional, ¿no? Y esto es la importancia que le damos a esta ciudad a la ciencia y a la investigación. Aparte de todo los programas que hay a lo largo de todo el año, y concursos y premios y actividades, pues eso quiere decir que esta ciudad es un referente en ese sentido y del cual nos sentimos muy, muy orgullosos, ¿no? También hay que agradecer a todos los colaboradores que participan en este proyecto, porque cada uno aporta lo mejor que puede dar. Y por tanto, bueno, pues que tenga mucho éxito, que participen las personas de la ciudad y que disfruten de estas actividades. Siempre nos acordamos de la ciencia y de los científicos cuando ocurren desgracias, ¿no? Y es verdad, como decía Julio Abalde, el rector, que muchas veces se habla sin saber, sin tener ninguna base científica. Yo no voy a cometer ese error, y mucho menos teniendo aquí un señor catedrático, ¿no? Por lo tanto, dejemos hablar a la ciencia, dejemos que nos lleven de la mano, que siempre nos llevan a buen puerto. Muchas gracias. Bien, pois, por miña parte, nada máis, agradecer ao Concello da Coruña, ao concelleiro e ao representante director dos museos científicos ao seu apoio a estas actividades, a participación, e como non tamén agradecer a Cristina e todo o persoal da unidade de divulgación e do resto dos centros e grupos de investigación que van a participar en estas actividades. O único que desexo é que teñamos o éxito que ese esforzo merece, e, por lo tanto, que seamos capaces entre todos de, como decía antes, de garantir uns coñecementos mínimos de cultura científica, para que tamén é cultura, moitas veces se antepoñe a ciencia con as humanidades ou a cultura en xeral, e todo é cultura, é dicir, hai que admirar un buen cadro de pintura, pero tamén hai que admirar a estrutura do ADN ou coñecementos de científicos de outro tipo, ¿no? Por lo tanto, creo que aí temos que estar todos empurrando para que eso sea posible. Por a miña banda nada máis, non sei se tedes algunha cuestión, algunha pregunta correspondente. Non? Pois, perfecto. Moitas gracias a todos. Que entre todos seamos capaces de darlle a divulgación suficiente ás actividades de divulgación para que a participación sexa o máis alta posible, porque creo que repercutirá na calidade científica e no coñecemento científico da nosa comunidade autónoma. Vale, moitas gracias. Grazas.